tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O doutor Labia. Ti outra vez, doutor Labia. Que queres mostrarme hoxe? Que ben cantas, Dona Grilo. Es gañadora, Dona Grilo. Tes beleza e tes talento. Mírote sempre atento. Non teño nada que amosarche. Só quero xogar. Escoita a miña última melodía. Non vou tardar en ser o teu poeta. Tes moita larica. Para inmediatamente! Pero son estes instrumentos, son moi malos. Vou buscar outra cousa que tocar. Non te molestes, ten. Toma isto. E grazas pola túa poesía. Vaya, axuda! Non podo saír. Non vexo nada. Ai, vaya! Ola, Willy, estás ben? Ben, un pouco de música para que che suba a moral. Vamos, a ver si ainda sabes voar. Música, e que violín. Con iso soaría xenial. Doutor Labia! Oh, Flip, es tan bo como sempre co violín. Bonito instrumento. Douche un par de maracas e un chifre por el. Oh, e un cepillo, un martelo ou un micrófono. Non vas cambiar nunca, Doc. É o rei dos chaláns. Sempre leva a bolsa chea de cousas que troca polo que lle dean. Grazas, pero devólveme o violín, Doc. Por que non mo emprestas? Oh, só un momentiño, mentres lle toco algo a unha femia guapa. Sinto, pero é demasiado valioso para emprestalo. Nin sequera por unha femia guapa. Foi un placer verte. Ata logo, rapaces. Ai, miña femia bonita, baste a túa canción e prométoche que non vou tardar moito. Fala raro. Veña, Maya, vamos xogar. Así que sodes amigos de Flip, non marchedes. Vexo que vos gusta comer. Que vos parece se vos dou un pouco deste mel delicioso e escaso dunha planta terrible que come moscas? Ningunha abella iría a unha planta que come moscas. É demasiado perigoso. Ah, es unha abelliña moi lista. Grazas. Ata logo, rapaces. Sabes, caeme moi ben ese doutor Labia.
doutor Labia. Vaite, aquí non veñas, vaite, non volvas. Ai, espero que non vos espertase. Eses caravellos pensan que poden facer o que lles pete. Ai, boas noites a todos. Ui, Penso que estaba buscando algo, Flip. O teu violín se cadra. segue aquí, Maia. Non te preocupes, terei cuidado. Ademais, só ti e máis Willy sabedes onde o gardo. A ver que teño hoxe para ti, Willy. Grazas. Ti és un bo amigo de Flip, non? Ajá. Ten un violín magnífico e parece que está moi orgulloso del. Debeo coidar. Ai, sí, sempre ten medo de rompelo. Pero garda un lugar seguro. Shhh. É un segredo. Oh, shh. Pero a min podesmo contar, porque tamén son amigo teu, ou non son? Willy, os segredos non se contan. Se se contan, deixan de ser segredos. Toma, Doc, perdiches esta flor. Oh, a miña flor. Ai, Dona Grilo. Dona Grilo, a cantante famosa. É esa a femia guapa para que queres tocar. Sí, ben, grazas, Maia. Sí, non, é un agasallo. Toma, para ti. Agora somos amigos. Grazas, Doc. Ai. Sabes, Willy, onte a noite vin a Doc e estaba buscando algo. Creo que era o violín de Flip. Agora quere saber onde o garda. Por qué? Non o sei. Ademais, para que quere el un violín? Xa ten moitos instrumentos. O mellor para tocar para Dona Grilo. Non me gusta que esteas con el. Non confío nel. Pero, Maia, por que dis iso? Caeme ben. É bo. De feito, creo que tes celos porque é amigo meu. Non digas parvadas. Non digas que non te avisei. És ti quen di parvadas, Maia. E Maia dixo que quería o violín de Flip para tocar para Dona Grilo. Ui, ten razón. Quero o violín de Flip, pero non para iso. É só para darlle unha sorpresa. Quero lle dar un estoxo para o violín. Ti mesmo dixeches que o coidaba moito, pero teño que saber de que tamaño é. Ai, xa entendo. Maia estaba equivocada. Voullo dicir. Agarda, sabes onde garda Flip o violín? Podesmo dicir. Willy, confías en min, non é certo. Así podo medilo mentres llo vas dicir a Maia. Está ben. Uapala, ñáscaras. Ei, Flip! Flip! Doc preguntoulle a Willy onde garda o violín. Creo que debes gardalo noutro sitio. Maia, tiña razón. O meu violín. Ao ladrón, ao ladrón. Pero só Willy e máis eu sabíamos onde estaba. A ver, a verdade é que lle dixen onde estaba, pero é para unha sorpresa. É que sabes ti disto, Willy? Pois, Doc vaiche devolver o violín. En serio, só quere medilo para regalarche un estoxo. Verás. Doc! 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 Ai, non o podo creer. Oh, pobre Willy, enganoute. Debinche facer caso, Maia. E non lle debín facer caso a Doc. Pero parecía que dicía a verdade. É esa cantante para que quería tocar. Xa sabes, Dona Grilo. Dona Grilo, coñézoa, vamos.
Todo isto é culpa miña. Nunca pensei que che ia roubar o violín, Flip. É encantador, pero é un músico terrible. Cuidado! Aí ven! Dona Grilo, dime que non te vas ir. Escoito o que teño que dicir nesta canción que acabo de escribir. Ei, non é un mal poeta. Pero é un músico terrible. Iso é un desastre. Oh, grazas, Maia. Ai, Que parvos son, sinto moito. Enganáchesme. E non foi por un estoxo para o violín. Foi para tocar para a Dona Grilo. Ai, seino, e síntome fatal por facelo. Por favor, perdóame, Willy. Fíxenche facer algo malo, pero non son un ladrón. Íalle devolver o violín despois. Foi por ti. A música que fixen debería valer, pero non fun sincero. E iso non pode ser. Admiro o violín, pero sei que mentín sen talento e sen maletín. Crou cando quero cantar e só ballo para falar. Veña, Doc, continúa. Creo que lle gusta. Levo vento todo o que digo. Se a miña dona non está comigo, todo o que digo é para ela. A música é máis os poemas. O doutor Labia ten a fala, pero máis nada. Miña dona, por ti non puño peros. E por ti vou ser sincero. É un poeta, iso é evidente. E por ela vai ser decente. Este poemiña non saiu nada malo. E agora imos